O obxectivo da campaña que dende o pasado ano pon en marcha o Concello da Pobra é implicar a toda a cidadanía, convidándolles a posicionarse no lugar que cada un ocupa fronte á violencia machista. Dende o ano pasado, ademais de sumarnos ás campañas das distintas administracións, pusemos en marcha unha campaña propia que se titula Desmárcate e o que pretexa é unha pregunta moi clara a toda a sociedade. Na violencia machista, que lugar ocupas ti? O que buscamos é invitar a todas as persoas a reflexionar ante o papel que teñen ou que temos cada un de nós como asentes de cambio ante esta realidade. Vamos a seguir apostando por esta campaña con cuñas de radio, con cartelería, con camisetas, con bolsas da compra, para intentar chegar ao maior número de persoas posible. O propio día 25 terá lugar unha concentración nos Xardíns Valle Inclán diante da escultura en homenaxe ás vítimas da violencia de xénero. Ademais, o acto central, ao longo de todo o mes, desenvolveránse actividades en colaboración cos centros educativos. O alumnado de Banda Seca, do Salustiano Reieiras, vai levar a cabo un obradoiro pedagóxico artístico guiado, acompañado pola artista Isabel Soler e no que se traballarán as violencias, a prevención das violencias machistas a través da creación de diferentes esculturas con materiais de refugallo. Mais aló da comunidade educativa ofertaránse outras actividades como o obradoiro de defensa persoal para mulleres que impartirá Cristi Tojo o día 23. No marco desta campaña celebrarase tamén unha nova sesión da Mesa Local contra a Violencia de Xénero o día 22 de novembro. Esta mesa constitúese como un instrumento operativo de traballo onde están todos os agentes implicados na prevención e atención ás víctimas de violencia. É un instrumento para que todos estes agentes da contorna podamos mellorar a atención ás víctimas e previr as futuras violencias machistas. Para a posta en marcha desta programación, o Concello conta co financiamento do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, ademais de estar adherido á campaña de fronte da Deputación da Coruña.